Vale. Agora deberíades me escoitar. Bueno, vou mover isto para aquí. Non quero cogerte moito, pero cantos menos obstáculos no camiño da miña voz no micro, mellor. Estaba pensando agora que a música de Endling me está lembrando, o sea, é como música que podría soar xogando a Valheim. Que por certo, hai tempo non o probo. Pero bueno, imos seguir un anaco con Endling, a ver que pasa. Podes usar as madrigueras do teixugo para trasladarte entre zonas. Ajá. A ver. Temos algunha zona... Sí, hai algunha zona así descoñecida. Que pasa aquí? Pero... A ver... ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué se está conspirando contra a miña persoa? Ei, wait. Que pasa aquí? Boa, Risou. Cantos quedan? Raposos. Pero what the fuck? De momento teño 3. O sea, quitando o primeiro que perdes. Ai, é todo isto. Estou vindo aquí moi motivado. E hai fame, carallo. Pero non sei onde vai haber comida. Por que pasaron por aquí estos señores e talaron todo? Por aquí non habrá comida, ¿no? No. No. Mierda. No. ¿Sabe? Mierda. Vale, ahora.
Vale. ¿Pero what? Ahora. Primero, en que momento se marchou toda a noite? Segundo, vale, si esta é a madriguera de Teixugo que leva hasta ali. Si comede porque... Entiendo que esto sube por aquí, sí. Su putísima madre. Me cago en... Y se acabó. F. Que a ver, agora o primeiro que fixen foi ir por aí, pero igual non o plantexo un pouco. Como baixei tanto de comida nun... Vamos a ver, primeiro. Por aquí non adoitaba ver... cousas varias. Que te perdiches? Que me pillou un tipo e me matou.
Aparte, puseme nervioso, non saltei a tempo cun cepo e pilloume. Entón agora teño que volver a comezar o día. Día ante o cal solo teño que decir que fillos de putos humanos que chegaron aquí e se puxeron a talar todas as árboles. O sea, claro, ao principio non me estaba dando conta, pero de repente como que estou pasando por todos estos sitios. Aquí me dá a impresión de que antes había bastante máis vegetación. E sí que é certo que cando comezas o día bueno, depende, non é exactamente o mesmo. O sea, non é a crítica que estou facendo exactamente, pero sí que me quedei un pouco en plan, claro, que cando te levantas, de repente estás escoitando como os humanos están talando cousas. É que isto é algo máis que simplemente matar un becho, con independencia das implicacións éticas que iso teña para ti ou non. É que te acabas de cargar todo o ecosistema. Ui. What? O que pasa é que non me presta en exceso estar por aquí de día. Vale, dades un segundo porque estou vendo pouco. Non teño... Ah. É que me estaba dando a luz e non estaba ben. Conste que... O sea, vale. De momento, si boto a correr por aquí... É que teño que manter hasta certo punto o concepto de que por aquí me vou a topar rápidamente con humanos. Vale, por aí hai un tobo de teixugo que podo usar como vía de escape. E por que non estou axudando o hecho isto?
esto, Ah, vale, o roto está aí. Vale. Pois, señores, ímonos. O que me quedaba. ¡Puta vida! Pero ¿por qué no puedo usar la madriguera de Teixugo? ¿Eh? Mima, recoñezo que foi un momento tenso. Ten pinta de que vai ser cada vez máis tenso. Un segundo.
Se conseguían o que o sea... ¿Mm? Sí, o sea, el evento que sale es este. Vale, que se interrumpo comida ese lado. No, vamos a ir por ahí. No sé qué es esto. Aquí no había una casa. Bueno, evidentemente sí que había, ¿no? Pero ¿qué pasa? No sé si estoy entendiendo. Ah, que eu por baixar me acabo de meter unha hostia, que flipas. E os cachorros que son máis listos que a min baixaron por donde era máis fácil. Vale. Pero... el ve os cachorros. No, pero os cachorros por aí non me siguen. Pero o fulano onde vai? Esto está sendo un pouco meme. Recoñezo. Claro, agora si me ves, non, cabrón? Uf.
Que non sei onde pode haber comida. Hostia. Non vou preguntar. Espera, como se chegaba aquí? Se eu neste sentido... Si, eu se camiño neste sentido, chego para aí. Vale, a ver. Pensemos. Ah, vale, encontraron iso. Vale. Vale, eu quería entrar na madreira no tobo do Teixugo. Ah, pois era xustamente no sentido contrario do que quería ir. O que pasa que na de tres pistas ven un destes e xa aliamos. O que preciso é caracterizar. Vale, pois que me busque o peleteiro. O que preciso é caracterizarme. E que podo poñer na cachola?
Bigote postizo, non gasto diso. Madre, que a boina está moi vista. O sea, a boina é unha opción, pero... Dios. Que momento. Ah, mira, estoy tempo que non o poño. Que estaba? Concho. Pois non sei onde carallo anda a boina. Direi vos a verdade. Bueno, F. Vamos a ver. Direiche que sí que o teño. De feito, subime o volumen dos cascos para escoitar. What? Que é isto? Si, o que pasa é que eu creo que aquí hai unha... Xa o estou vendo, pero aquí non hai un sitio. O sea, eu creo que se vou por aquí non teño por que cruzarme co peleteiro. Precisamente era unha das cousas que estaba pensando. O... Marquei aí o tema o peleteiro. Entón, estaba pensando se tiña opción de rodear por algún sitio, porque me tapona bastante ao regreso. Si, teño un interrogante. Teño polo menos ese interrogante.
que entendo que es indo por aquí, pero non sei a onde me leva. Esto que... Vale, con esto me puedo ocultar. Esta me sabe. Vale, esto es por aquí un nivel. Es un problema. No. Sentindo moito. Non teño tantas ganas de festa. Vale, xa sei onde vou. Vamos a este todo que nos queda máis preto. Xa. Nunca entendo ben esta parte de aquí. Nunca sei que significa. Vale, non entendo.
precisas outra habilidade. Xa. Vale, isto xa sei o que. Máis ou menos. É que o icono que usan para as habilidades tamén é o icono que usan para os para as trampas, para os cepos. Entón iso a veces me confunde un pouco, recoñezo. A ver, por aquí podemos ir. Vindes conmigo, sí. Vale, malo que está aquí este chiño. Vale. Vale, sí, podemos sair de aquí sin pasar por aquí. Vale, hai que empezar o show, porque eu non podo subir por aquí cos cachorros. E aquí está este tipo que non ten cara de querer facer amizades. Entón, está de manera. Ah, que por exemplo, agora o peleteiro xa está aí. Polo que sexa non me viu. O cal celebro. Si, o norte do mapa, que isto é toda a parte da fábrica, entendo.
que eu por aquí podo avanzar, pero eles non. Entón o que fago con isto? Ah, de feito... Vale. E isto non me leva. Esto le va a coller isto, que non sei o que, pero entendo que hago que os raposos podan comer. Vale. Tengo a pinto bates y con ollos. Ah, o... Bueno, no sé cal de todos, pero... Me va. Vale. Y por aquí podemos pasar. Sí. Vale. De feito conveniente que vayamos por aquí. Porque con independencia de outras cousas, se queremos despois volver ao tobo, que vamos a morrer de fame, dito sexa de paso. What? ¿Qué acaba de pasar? Sí, de feito non sei se me presta moito ese descubrimento.
Ujú. Vale. Ah, vale, esta parte de arriba está como tapada, entiendo. Ah, vale, sí. Que busque ben a casa. Bueno, creo que sale un anaco con esto post. Se una casa solo vexo iso, que é importante, entendo. Podenche morrer os fillos? Sí. ¿Mm? Ah, vale, están aquí os... Por eso se escoitaba aquí, porque están aquí. ¿Mm? Fíxate se hai rasgadores de suerte que biches dous. É o que buscas, é iso anda trampa. A ver, aquí hai unha rasgadura de subirse. Pero non sei se máis adiante ven outra. O que aparece en morado é un que o cazaron, que o secuestraron ou non sei como decir. Que aquí, por exemplo, aparece en morado. Non, morado non. Hai unha cousa que aparece como isto está bloqueado. Eu rasgaduras de subirse de momento vexo por aí. Non como aí.
Ah, esto está bloqueado. Pues no sé, no veo más por dónde avanzar por aquí. Ah, bueno, está esto. Que estos non sei se veñen. Que é isto? En que momento? Ah, no, agora estou indo para onde está él. Isto que é? Vale, pero o peleteiro moveuse. Correcto, maravilla. Vale, o sea, o peleteiro moveuse, pero solo porque eu estaba por ali. Ok, guai. De feito, non vamos ir por aquí. Imos ir por aquí. Non comen estes. Non entendo. Por que non comen?
Pois me meten nun problema, pero vale. Ah, bueno, pero se me meto con isto, comen ou como é o tempo? Ah, pois sí. Vale. Si, efectivamente, hai unha habilidade aquí que me falta. A vexo que ademais non todos os cachorros aprenden e non sei como ensinarle a todos. Xa me estaba dando conta. Caza por la espalda pero sin hacer ruido, correcto. Estupendo, rock and roll. Vale, vamos a tener un problema, porque... cada vez hay menos comida. ¿Dónde estamos? Estes han subido. Si, a nena na casa da árbore ou algo así. Si. Bueno, non era a casa da árbore, era unha casa e eu entraba a través da árbore. Pero sí que a cheguei a topar, creo. Eu creo que a topei con máscara. Bueno, sí, xa o sei. Por que non podes coller a... Vamos a escoller a capa disto.
Non che me presta moito que este salindo unha escena. Porque a última vez que saliu unha escena con un cachorro perdí un cachorro. No me jodas. Vale. Uf. Le veo un susto, mima. No te intros. Uf, qué pereza. Baina resou, deika. Ah. E eu como chego aí? Así. Intentaré, no, Riso. Bueno, sí, igual agora Riso xa marchou, non mo escoita, pero... No. No sei que hai aí, pero... ¿Mm? Ah. Ah, vale, no, esto é outra cousa.
podemos volver ao todo. ¡Hostia! Come a nena. What? ¿Cómo? Uf, no me acordaba de que estaba o tipo ese ahí. Claro que no me lembraba de que está o tipo este aquí. Qué simpático. Ah, mira, está aquí, nena. A ver. Esta vez he cazado a pombo, no he cazado. Ahí va. Mima. O sea, aquí eso podía pasar 2 veces. Ah, aquí está este cabrón otra vez. Uf, qué pereza.
Ate un can. No me estaba dando cuenta de ese detalle. Ah. Era unha pomba. ¿Y esto por qué no puedo interactuar con él? Ya me metí en demasiadas hostias contra este tipo de movidas. Igual sí. ¿Qué pasó? O teu neto xa está morto. What? Sí, pero con independencia de lo que digo mapa, yo por aquí no puedo seguir. Hostias.
Que me fixen as liñas de puntos. Que pasa con esas liñas de puntos? No sé si van por dentro ou por baixo. O sea, aquí hai unha liña de puntos. Aquí. No. ¿Qué cojones? Vale, si me tiro por ahí... Vale. Ah, el feito no me quiero tirar por ahí. Mi mano, no sé qué están haciendo ahí estos, pero sabe Dios. Vale, o evento está aquí. What? ¿Qué es esto? Ah, son... Vale. Vale, no sé qué hay por aquí, pero cara aí hai un tobo. Dos meus. A ver, tempo que non pasamos por aquí. Ah, vale, isto é unha das liñas de puntos. Esta é a primeira zona, ademais.
Pode ser. Agora, xusto. Ah, pero cada raposo ten súas habilidades. Vale. Porque o que ten colarse ten un paralelo co outro que ten trepar. Entón hai un que trepa e outro que se cola por os sitios. Vale, non caereu nesto. Mima. Fai un evento para tomar polo cu. Bueno, está a nena tamén, ¿no? Pero a nena tamén está tomando cosas aquí, sí. Nos non estivemos aquí. Vostede non viu nada, señor Moucho. Gracias. Aquí en tempos estaba o Teixu. Ah, sí, efecto, por iso veño por aquí. Que están comendo estes? Vale, entón a forma de chegar é por aquí. No. Ah, ademais que estaba indo no sentido que non era. Bueno, igual abuso un pouco do mapa, ¿no? Pero que non modera. He dicho. Ah, vale, esto é para que veñan por aquí un peleteiro. Guai. E podo seguir visitando a nena? No. Vale. Por aí andamos pasado. Non che vou discutir, mi má. Estou dando moitísima volta. Hai que ver, por exemplo,
Aquí hay un tipo. Entón, agora xa para... Ah, bueno, conste que me ven ben. Ah. ¿Eh? Vale, non sei como, pero temos que chegar aí. O tema é... É que este cabrón non se vai mover, verdade? Ah, entón teño que ir por aquí. Sí, xa me... Fágome cargo, pero... Ah, vale. Vale, vamos a deixar esto por aquí.
É posible. E ademais os cazo para despois, para cando teña fame. Coño, por que hai cámaras aquí? De caga Freddy. E aquí está este señor tan simpático. Mi má. Teño a impresión de que eso me leva máis tempo do que me correspondería. O sea... Ah, pues igual, ¿no? Pero bueno, en todo caso, Deika. Aquí me quedan 3 rastros. Sí, é casi a 1:30. O sea, eu podo xogar un par de noites máis, pero non creo que o deu rematado hoxe. Vale, aquí hai un destes. Eso pode ser útil hasta certo punto. Ah, vale.
¿Yo puedo ir por aquí? No, porque este camino se desvía. Sí, é que a verdade é que non teño moi claro que me quede moito máis por facer no día de hoxe. Polo que sexa non me deixa ladrar. Supoño que para non chamar a atención do personal. Ah, bueno, ben. Acabei tan rápido a noite que perderon barra de fame. Guai. En cambio agora teño unha noite máis longa. Ei! Vale, agora a... Dios. A veces cando veres acertar o cachorro exacto o que queres acariciar, ten problemas. What? Uy. O si se non dereito. Dios mío. Non entendo moi ben. Non sei se entendo moi ben como funcionan as latas.
Que non sei se me empresta ir por aquí, porque vai haber un humano. Este cañón hasta aquí. Igual tiven sorte. ¿Cómo salimos de aquí? Por aquí. Uf. Merda. No sé si me quiero quedar a comprobar si el tipo puede atravesar o tronco. As crianzas xa son maiorciñas, xa me siguen a pista. Con esto que o peleteiro hasta agora solo me atacou a min. Xa sí que un pensamento moi humano, pero de momento o peleteiro non atacou, o sea, vin moi poucas cousas humanas que atacasen as crianzas. Bueno, que... Hostias. Bravo. El que diríache que se aplica a casi todo o bosque. Lost Generation e cunha pintada consiguen que pareza... O sea, supoño que parte da coña, pero consiguen que pareza, por un lado, que se vexa o de Lost Generation pintado o Last Generation,
E por último, consiguen que pareza unha A de anarquía. Por que este non está comendo? Ah, que estou fodido, non podo facer ese salto. Esa é a cuestión, non? Vale, agora igual. Ui, aí hai un malo. Agora igual podo facer este salto. Ou non? Ah, non é un salto, é escalar. Pero... ¿veñen comigo todos? No. Non todos poden vir por aquí. Quero chegar a outro sitio, pero non vou a... non sei se vou a dar chegado. Vale, esto é un refugio. Ben. Establecida esta cuestión. Ah, vale. E como se chega aquí sin dar unha volta do 15? En que puto momento? Vale, o sea, ten sentido, pero... estou fodido. Algún xogo deste ano, ni idea. Deste ano 2023. Esto é absurdísimo, sabedes. Vale, ahora que xa me podo mover. Non sei se por aquí vai haber algo útil. Que eu poida levarlle as crías de comer. E que ademais só ven comigo unha cría. No. A resposta é no. Vale, non sei por qué, pero... xa estamos coa alerta. Eu xuro vos que non sei como chegar ao...
Dios, por favor, qué prisa me están dando. Aquí anda por arriba, aquí está o tipo este. O sea, teño que pasar por diante do outro, tío. Como coño me fixen esta enrosca? No quiero. Como cojones me fixen esta enroscada a mí mesmo? Porque había un tipo. Agora porque está o peletero tocando os huevos. Básicamente. Ah, que tengo un brazo mecánico. LOL. O sea, a ver, agora igual... Bien, ahora piro. Guay. Pues igual ahora empezamos a falar de algo. Sí, pero ahora me tengo que mover. Primeiro teño que atopar alimento. Que non sei onde cojones o vou atopar. Hostia puta. Merda. No. Bueno, algo é algo. Me flipa un pouco a rapidez coa que xeo, tipo. What? Mataron ao tipo que cantaba.
pasa é que ese interrogante era unha trampa para o peleteiro. Que por certo, o peleteiro está aí. Non me presta. Non sei se os motivos son evidentes ou non, pero... Uf, pasa que agora tengo que pasar por aquí. Pero non me apetece pasar por aquí. ¡Puta vida! Por eso, por querer correr. É hora de comer, direivos unha cousa. Mira. Bueno, pois non sei. Non sei cando rematarei, a verdade, porque cada vez queda menos semana. Bueno, doulle unha volta e vemos. Pero porque mañán... mañán... Mira. Igual se me están xuntando cousas. Vale. What the fuck? Correcto. Vale. Que me está a parecer? Bueno, perdón que me puse a ver mensaxes. Que me está a parecer? A ver, non sei como contestarte esa pregunta. Estou me ponendo bastante tenso, recoñezo. Igual sí que é certo que non sei, que nun momento concreto non sei se en algún momento me puse na mentalidade da raposa, pero en algún momento concreto descubrín o mapa e entón empecé a xogar como humano e empecé como a pasar polos sitios e encher a barra e non sei como decircho, o sea... Pero bueno, no sé, está habiendo un par de momentos fodidos que me están poniendo bastante en tensión, debo reconocer. E non sei se estou entendendo de todo cal é a historia, porque, o sea, eu estou a miña movida, eu estou en plan, a ver, hai que encher a barra de fame, os raposos teñen que quedarse vivos, tal. Igual é un rollo demasiado, non sei, igual teño demasiado en plan, hai que facer checks, eso pode ser que me este pasando. Pero a cuestión é que me empecé a fixar agora en cousas como o feito de que non todo o mundo leva máscara, as pintadas que van aparecendo e tal, e entendo que hai algo que vai un pouco máis alá, pero non teño moi claro que o que hai. Pero bueno, direivos que eso, xa levamos 2 horas e cuarto, con independencia de outras cousas, creo que vai sendo hora de chapar. Así que nada, graciñas, basicamente hai 2 faccións. Xente que destrue o bosque para industrializar e logo asenta nos campamentos que está por aí buscando a vida. Correcto.
Pois nada, o dito, graciñas a todas e todos por vir. Xa por aí, non sei, por aí por algún sitio que mañán se me xuntan bastantes cousas e o sábado pocholería. Correcto. O peleteiro é un pouco toca pelotas. Debo recoñecer. Pero non sei porque mañán se me xuntan un pouco un par de cousas, pero si me dá tempo mañán igual o emito e se non o remato o domingo, porque basicamente hoxe non o dou rematado, en algún momento pues terei que comer e terei que facer algo coa miña vida. Así que nada, graciñas a todas e todos que vos pasastes por aquí, graciñas a xente que nos apoyades en Patreon, a Fala de Morcego, e non sei, vémonos na próxima. De caloguiño.